A escuela pues tiña moi difícil porque eran 4 quilómetros. Desde o meu pueblo a Láncara 4 quilómetros. Claro, saíamos de noite e volvíamos de noite. Levábamos un bocadillo para comer a mediodía e salíamos cunha linterna e volvíamos cunha linterna. Luego abriu o centro aquí no 75, aquí na Puebla. Entonces pues tiñamos que baixar a coller o autobús tamén 4 quilómetros ao mesmo sitio onde tiñamos o colegio. Despois xa máis tarde xa non. Xa máis tarde, xa os meus irmãos, que eran máis 12 anos máis novos que a min, xa iba o autobús case ao pueblo a recollelos. E agora tamén, pero daquela, pois non.